Ola, espero que vos encontredes ben, con moita forza, con moita paciencia nestes tempos aí tan de tanta perplexidade, non, ante o que está a acontecer. En fin, obrigado a Beber Leite polo convite para ler uns textos. Vou ler un poemiña moi breve de cada un dos meus tres libros, os dous que xa publiquei e o inédito que espero que se publique este ano, se puder ser. E despois vou ler dous textos do incrível Euxenio de Andrade. Ben, o primeiro texto pertence a Atravesar o Fantasma, que é o primeiro libro que publiquei, e di así: algún día regresará papai, levarános ás dunas, endereitarános as vidas. O seguinte texto pertence ao libro Inscricións, que publiquei o ano pasado. É un poema que fala dunha lembranza de miña nai, e fai parte dunha sección do libro que se intitula As mans. Cando el era un grande millo, o seo púxose encarnado e dixéronlle que acababa o mundo. Mais o mundo non se acabou. O outro texto, que pertence a este libro aínda inédito, que publicará Beber Leite, di así: se fico calado, nin saberán. Perante a morte, só se pode ser inxenuo. E, por último, os dous textos de Euxenio de Andrade din así. O primeiro intitúlase Último poema. É Natal. Nunca estiven tan só. Nen sequer neva como nos versos do Pessoa ou nos bosques da Nova Inglaterra. Deixo os ollos correr entre o fulgor dos cravos e os dióspiros ardendo na sombra. Quen asín ten o verán dentro de casa non debía queixarse de estar só. Non debía. Somos como árbores, só cando o desexo é morto. Só entón nos lembramos que decembro tras en sí a primavera. Só entón, velos e espidos, ficamos longamente á súa espera.